Ante a ordenanza do prezo do bus urbano que o goberno municipal de Abel Caballero quere aprobar ás présas, o BNG vai presentar unha emenda á totalidade para devolver o texto e frearmos desta maneira unha decisión que insiste en hipotecar o futuro do transporte público na cidade de Vigo. Non se trata dun simple debate tarifario, o que está en xogo é o modelo de xestión dun servizo esencial para moitos millares de viguesas e de vigueses cada día. A emenda do BNG está asentada en sólidos argumentos tanto políticos como tamén xurídicos. En primeiro lugar, porque a ordenanza elaborada polo Goberno non é unha proposta normativa pensada para garantir a mobilidade colectiva con criterios sociais, ambientais ou de accesibilidade. É simplemente un traxe a medida do novo contrato de xestión privatizada do bus que Abel Caballero decidiu tramitar de costas á cidadanía sen analizar alternativas e sen un debate público real. O goberno local quere consolidar un modelo de privatización do servizo subordinando o interese xeral ás lóxicas de rendabilidade empresarial e utilizando a potestade regulamentaria como un mero trámite para blindar a súa folla de ruta. Unha folla de ruta que, como xa temos denunciado reiteradamente, o único que vai aumentar no servizo de bus urbano de Vigo é o custo de prestación deste servizo nun 90% e tamén o prezo do billete pero sen máis buses, sen máis frecuencias, sen mellores horarios nin tampouco un novo mapa de liñas. O modelo de bus de Abel Caballero é o timo da estampa. Na nosa emenda denunciamos a vulneración dos principios de boa regulación, a ausencia dunha análise rigorosa que compare os custos e os beneficios da xestión pública a través da remunicipalización fronte á xestión privatizada e un trámite de consulta pública claramente viciado que limitou o debate ás tarifas dentro dunha opción xa fechada. A cidadanía de Vigo merecía coñecer e opinar sobre todas as posibilidades, incluída a creación dunha empresa pública municipal que devolvese o control do servizo de transporte urbano ao Concello. E diante disto, o BNG propoñemos a devolución da ordenanza ao Goberno, pero tamén deter o proceso de licitación en marcha e encargar un estudio independente que avalíe con transparencia e con rigor todas as opcións de xestión. Apostamos decididamente no BNG pola creación dunha empresa pública municipal que xestione o servizo de bus urbano con eficiencia, con control democrático, con tarifas xustas e orientación social, aproveitando a fin da concesión de Vitrasa como unha oportunidade histórica para ter un servizo de bus á altura da maior cidade de Galiza. O BNG defende un transporte público de calidade, sustentábel e participativo e non apenas un negocio privado subvencionado con cartos de todas e de todos.